Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, benvidos a Radio Galega. Estamos estreando este luns de Pascua, Easter Day, luns de Pascua para os de francés. Estamos moi contentos porque non somos como nenos pequenos. Bueno, e non tan pequenos, e hoxe non temos clase. E vimos o como que non con outra mentalidade, porque cando non tes clase ves aos programas con outra mentalidade. Temos connosco a un dos mellores convidados que pasou por este programa un 2 de abril, e sen dúbida alguna, Dani Lorenzo. Un aplauso para él. ¡Bravo, grande Dani! Que tal, como estamos, Dani? Mellor que en brazos, estou encantado. Nos prometimos, eu o que prometo cumpro. Non teño un can, pero se digo que en 3 semanas traio chouritos de melón e que ti non marchas de aquí sen probar os chouritos de melón, que por certo, amigos de melón, consistorio ou que sexa, nos ao mellor agora non é o momento, pero cando este a cousa máis normalizada, nos a tope con ir a facer un programa ao centro cultural de Melón ou con chourizos e todo. Pero invitadesme, invitadesme. Por suposto. Aclarar aos nosos ointes veganos que non son chorizos de melón a froita. No. Gústame Outra vez, moitísimo. digo por Si non gústame moito esta acotación, é algo que me mola, é algo moito. que hai que aclarar sempre. Bueno, ¿no? estamos a 2 de abril. Non, estamos a 2 de abril, estamos a 5 de abril, que xa vivo eu no venres pasado, pero non, estamos a 5 de abril del 90. Hola chata, ¿cómo estás? 5 de abril de 1614 en Virginia, United States of America, a India Pocahontas casa co colono inglés John Rolfe. John Rolfe. Rolf era? John Rolfe. Que foi de John Smith, non era John Smith? Ese foi o mozo. No, pues, ese empezou a facer zapatillas e pero sacou un imperio. Pero foron por outros derroteiros. Pois nada, esta efeméride de hoxe 5 de abril, perdón, porque estou perdón, teño, mira, outro día atopei un calendario, un almanaque destes de gasolineira de 2016. Feliz 2016, dicía eu. Como podo ter isto aí? Pero no viño, coa primeira páxina así en vermello, dúas tintas, claro. Sabedes que iso é o que hai. 2016, feliz 2016. Que foi de Samantha Fox a todo isto que falas de calendarios? Pois non sei, pois non sei. Habrá que investigar. Seguramente será empresaria de éxito, posiblemente. Non o digo de broma, Deberíamos convidala tamén un día. De todas formas, seguro que escoita, como que non. Sí, a versión anglófona. Xa vos digo eu que How do you know how? Xa vos digo eu que seguro que Samantha Fox non me ten bloqueado en Twitter. No, iso non. Seguro que non. Iso seguro que non. Hoxe temos un día especial porque volvemos hai 3 semanas a presencialidade, volvemos a ter un pouco as nosas seccións habituais con todos aquí no estudio, e hoxe temos pendente un CCC que non puidemos facer hai 2 semanas, que sería o día canónicamente, como di Pepe Capelán, que lle tocaría, pero hoxe sí que temos un CCC que ademais é un CCC de servizo público que, aínda que agora as cousas están mellor, imos poñelo por se acaso póñense de novo un pouco mal, porque é unha dúbida que escoitaremos despois e que vai axudar a moitísima xente. Seguramente. Pero sí. A efeméride? Tío, así a comentario crítico Claro, do noso a sección de Pini que do noso colaborador Alejandro Martínez Pini. Estou deixándolle tempo para que asuma a historia, porque a historia hai que asumila sempre. Estás recabando datos. Repito que o 5 de abril de 1614 en Virginia ou Virginia, depende de por onde saia Pini, a India Pocahontas casa co colono inglés John Rolfe. Edito isto, agora sí, porque o equipo quere saber, a audiencia quere saber, eu tamén quero saber a opinión de Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo, grande Pini! ¡Hipster! The same, Pini, the same. Pini, como dicía Roxette, how do you do? Xa mataches. Espera, que non te escoitamos. Non te escoitamos, Pini, non te escoitamos. Ahora estás muteado. Ahora sí. Agora sí. How do you do? Fine, thanks. And you? Well, okay. Bueno, que nos dis de Pocahontas? Porque senón vou ter que repetir por terceira vez a efeméride, sería a primeira vez na historia. O colono despois fixo unha serie de detective que tiña un ollo así chiscao. A sección de Pini, amiga. Peter Falk.
¿Cómo? Querías dicir Peter Falk. Peter Falk que facía Xa que colono. puña despois nos dibujos animados. Peter Fox. A doble sección de Pérez. A doble sección. Madre mía. Gustoume máis a segunda sección que a primeira, pero Foi para preparar. claro, moi ben. Que ben respectamos o guión, Eu lanceiche, ti respondiches, bueno, maravilloso. En fin, temos moitísimas cousas das que falar hoxe, entre outras cousas, dicir que quedan poucos minutos para que rematemos coa gran final do noso Twitter. Dese One Hit Monster do Madre que mía. imos falar e aparte hoxe imos darlle o tempo que se merece. Temos unha pincelada prometida por Fran Rodríguez dende hai xa 2 semanas de algo que non entra en concurso, pero que tamén quere amosar como One Hit Monster particular. Bueno, temos a Dani Lorenzo, temos a volta da sección de Fernando Requerre, o CCC de Pepe Capelán. Que máis se pode pedir en menos dunha hora de radio? Pouco máis, comeza o Como que non? Estamos no Como que non, estamos na Radio Galega. Dani Lorenzo é o noso convidado destes días. Hoxe é o último día que vai estar connosco polo momento. Chuculú. Levo Que 3 Estive traballando moito tempo nun programa de animador de público e dicían iso. Quedoume. Perdón. semanas levo aquí sen voltar a casa, xa está a familia preocupada. Bueno, pero Teño que volver. claro, os fillos dille que xa volves. Que Claro, hoxe claro. hoxe volves, que agarden que xa volve papá a casa. Vou dicir algo moi de persoa da miña idade, xa anda a buscarme Lobatón. Sí, sí, é cando te das conta que es unha persoa con espírito novo, pero que xa tes unha idade. A mí pásame moito. Digo, bueno, que llevamos facer? Paco Lobatón, pois os millennials e os Z, buscades en eu Google. coñezo a Paco Lobatón. Eso será por Pero acervo como, popular, pero coñezo. personalmente. Que tal? Que tal, Paco. Porque parecía majo. Paco, Francisco, chámolle Fran. Vale, moi ben. Fran, que Bueno, tal, logo Fran? Atopaches a alguén hoxe? No. Sí, bueno, vale. Vacilando, ¿no? Maldición, Moi ben, vacilando. moi E ben. a súa nai dicíalle, vou eu e o atopo, Paco. Sí, a que vou eu non está. A que vou eu a topo, Fran. Bueno, en fin. Un saúdo para Paco Lobatón, que nos estará escoitando posiblemente. Nos está escoitando, non? Paco Lobatón, por certo. Sí, chamo eu a Fran. Con Samantha Fox. Non, digo por, Sí, que por por certo, asegurar. falando de Samantha Fox, estou comprobando Sí. que Paco, non sí. me ten bloqueado en Twitter. Vale, igual. Pois ¿ves? todo o mundo, pois todo o equipo neste Co sintes. cual acabo de dar a seguir. No, a é que Samantha. a partir de agora en bloque o equipo do Como que non sei se Dani, porque non podo. sí, Seguimos a partir nestes intres da noite. Estamos a seguir a Samantha Fox, porque non ten bloqueada a Pepe Capelán. Exactamente. E de feito, todas as semanas imos ir vendo famosos que non teñen bloqueado a Pepe Capelán para seguilos, para ver se Alejandro Sanz reconsidera a súa postura dunha vez. Mándalle un privado e dille que deixe de seguir ao cantante ese de Miami. Please, Que o hello bloquee. Samantha, Hello, please. Samantha. So, we are from We are the wall, we are the children. All right, correcto, iso ben. Edi, from the Como que how dare you not? No, how not? How no, no, you know. Why not? Why not era Why? outro. Era No, why not era antes. En why not era. We are. Bueno, total, eso, que Vale. deixe de seguir, xa yo digo despois, que Estaba- agora Sábado temos que que llevemos- agora temos moita plancha hoxe. Vale. Bueno, pues nada, imos comezar o programa con esa sección que tanto nos gusta de Fran Rodríguez, que ademais ten unha sintonía que hai tempo que non escoitamos. Oi, o baileciño, non? Ten baile, claro, a xente quere volver revivir eses momentos. Os da radio, pois poden imaginarse o baile, porque é bonito da radio que Bueno, hoxe suxire. vou innovar no baile. Olo. Vou a probar unha cousa que nunca se viu. Vale, perfecto. Pero vestido todo, ¿no? Sí, Vale, tú tranquilo. Por favor, que se xa twerking. Sí, bueno, xa veremos. Non quero adiantar nada, pero ver. esto es tendencia. Eu vin este señor en riba dunha cadeira bailando Dale rienda suelta al amor de Paco Porras neste mesmo programa, con iso che digo todo. Entón, bueno, pode pasar calquera cousa. Que entre a sintonía de Fran Rodríguez. Bueno, madre mía, o robot. Robot. Meu Deus.
descarga. Bueno, para os da radio, Espectacular, para os por da radio favor. que non o viron, imos subir a sintonía para que poidades na vosa cabeza facer como Fran Rodríguez fai o robot con descarga de O máis. robot, Sube un pouco, sube un pouco. O robot con Z. O robot. Ay, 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 Espectacular, espectacular. espectacular. Dá a impresión de que hai un androide na... Carlos, hoxe é o día dos robots. Despois veredes, Bueno, pero ¿cómo hoxe é o estás día dos contando? robots. Así, O día Veredes, mundial. sí, sí, Mira en todo serio. como está fiado todo. En serio. Este guión é tan perfecto. Tremendo. Especial Isaac Sí. Asimov en como que Sí, vamos, Cosmos de Carl Sagan. Iso está agora Unha mesmo. merda. Claro, comparado con isto. Bueno, imos falar desta gran A final. Levamos moitos meses xa buscando o One Hit Monster. A ver, a cousa está como está, se sabedes como son os candidatos, pero logo falaremos deles. Pero eu quería traer a nosa memoria unha lembranza. Sí. Estas cousas que as ves un día na tele, polo que sexa, como aqueles cabalos que marcaban nas películas do oeste, queda esa impronta aí, e pasan os anos e lembras. Eu, fíxate que cheguei a pensar, isto sería cousa miña e tal, estarei exagerando. Producto pero da túa imaginación, como Producto da dicía miña Anthony imaginación, Blake. Pero estiven buscando, Anthony Blake, vaya e atopei ese minuto de oro musical. Ah, pero espera. Vale. Imos deixalo para o final da sección. Vale, Para vale, seguir cebando vale, isto. Hai vale. un minuto, segundo que nos contou Fran Rodríguez, hai un Vale. minuto de ouro. Glorioso. Glorioso Fora, musical. fora de concurso, Sí, obviamente. é un one hit dentro do one hit É un monsterismo. one hit monster culto. Bueno. bueno, E ata bueno, aquí bueno. podemos ler. Vale, vale. Que Podemos dicía, ler. que dicía Mayra. E ata aquí podemos Que ler. tamén busquen os Z, que sabe, en fin, cosas. Imos presentarse, che parece, porque así escoitamos Sí. un pouquiño as 4 grandes finalistas que xa levan leadas durante esta semana no Twitter, a xente votando cal é a mellor, peor. Bueno, non sei. Hai cal- división de opinións, Está en quizá, cuidado, Claro, que ademais É que, estamos a ver. falando das máis votadas nas súas respectivas semifinais e ese pase de ouro que anunciamos a semana canto pasada. mellor, peor, beneficio musical o seu. Ese É o seu. É un pouco... Político propio. É un Moi pouco a ben. reflexión, ¿no? Sí. ¡Viva el vino! Sí, Que se- correcto. que se Está puede claro. E parar. viva Honduras tamén. Viva Honduras tamén, por certo. Sí, por certo. Imos comentar... Sí, ao micro, Fran, que non te escoitamos. Imos comezar, se queredes, co primeiro Godzilla musical desta sección que Veña. é un clásico, un incunable, podríamos chamar, do horror musical patrio. Sí. Aquí está, unha balada que chega ao corazón. Inconfundible. Primeiros acordes, Este ¿no? ponte musical que nos prepara. Necesito estar solo, alejarme de todo, de la noche, del ruido, las locuras y amigos, Claro, y buscarte de nuevo, claro. encontrarte si puedo, decirte que te quiero, intentarlo otra vez. Necesito creer que te volveré a ver, Claro. que no hay nada ni nadie La letra es sólida. que me pueda vencer, Volverte a que ver. mi adiós fue idiota, no te quiero perder, No quiero. porque sin ti no vivo. Cuidado coa flauta de fondo, Ahí ven, ahí ven, No ahí sé ven, qué ahí ven, ahí ven, Vamos a, alá. ahí ven a onda. toda, te necesito toda, como antes. Toda, perdón por haber sido un loco distraído. Te necesito tanto como antes. Qué bonito todo o equipo do Como que non é Dani Lorenzo, noso convidado de excepción, Coreando, entronando claro. este momento
lírico dun toureiro que poucas veces se deu na historia da música Gracias a patria. Deus, gracias a Deus. Afortunadamente. non era necesario. Momento chisqueiro, non? É un momento de Sí, chisqueiro, sí, sí. Bueno, iso agora xa non se fai, agora sácanse os móviles. Sí, agora é momento lanterna do móvil. Vale, lanterna do Momento logopeda tamén un Tamén. pouco. Pouco, si mellor. Bueno. Pero él pronuncia, perdón que estou comendo chorizo de melón, que xa é raro. Digo que él pronunciaba mellor do que logo fixeron os seus imitadores. Eu creo que tamén a versión grabada dicía toda, pero despois no directo o toa metíao, pero a cañón. Na verdade conta que cando grabou isto a cantidade de tomas que debeu facer foi espectacular. A cantidade de logopedas que pillarían unha baixa por depresión intentando ensinarlle a pronunciar ben a Jesulín Dubrique. Eu que son máis fan é da voz fina que gasta na canción. Sí, sí. Falar contigo. Esa voz delicadiña, En plan, pero de verdade este home É o mismo que fixo aquel anuncio do cacao soluble. Pues claro que sí, chiquilla. En fin, bueno, Pero todo. es que era un sex symbol de verdade, Bueno, que xa Aquelas corridas que facía, valga a Sí, sí, de redundancia, touros. Sí, as só de para touros mulleres, tamén. Sí, sí. onde lle tiraban bragas, suxeitadores e de todo. correcto. No digo que xa falamos no seu momento do fenómeno das corridas aquelas exclusivas para mulleres. Que ti dis, isto foi no ano sí, claro, dito así, pero de touros falo. Estamos falando de tauromaquia todo o tempo. Logo hai xente que ten a mente sucia. Ole, decían ya él. Ole. Pero digo que como isto tampouco foi hai tanto tempo. Non. Hai 25, quero dicir que non pasaron 25 anos Non, disto. a xente que non pense que isto é a prehistoria. Por iso. No. Eu lembrome dun documental que puxeran en Antena 3 que saía ensinando a súa casa. Decía, e agora me he comprado este Ferrari que no tengo carné ni nada, pero me lo he comprado ya. Y aquí está Currupipi. Y era todo o tigre Currupipi. Era todo unha morea de delirio, cada vez máis delirio. Porque puxérase de moda porque Mike Tyson mercaron tigre tamén. Entón, En fin. Jesulín Dubrique non quería ser menos que Mike Tyson. Jesulín Dubrique toda é unha das opcións. De feito, a primeira que aínda está no noso Twitter @como que non radio. De feito, esta mesma mañá abrimos no noso Instagram unha historia na que tamén damos a oportunidade de que votedes pola vosa canción favorita para gañar este One Hit Monster, pero imos poñernos máis... Sí, adiante, perdón. Non, Rodríguez, quero toda a dicir sección. que deixamos un pouco a carne, non? A Sí. carne e o sangue da Praza de Toros e damos un xiro totalmente vegetal, non? Non, bueno, non, imos algo con sangue tamén. Con sangue, sí. Ah, bueno, vale. Claro, vale. imos con sangue de outro xeito. de Vale, sangue. vale. A ver, el Vale. non sacaba sangue aos touros. Sabes, Carlos, que coidade un vaise volvendo normal, chalupa. Chalupa. Eu creo que esta paga pena escoitala case dende o seu primeiro acorde. Dalle pin. Con cualquier cosa. Vamos allá, a ver. Soy un Drácula yeye que a nadie asusto. Si no tiemblan ante mí no me disgusto. Soy un vampiro genial que nada chupa, aunque después me dirán que estoy chalupa. Soy moderno, soy eterno y lo estoy pasando bien. Soy vampiro con melena. Soy un Drácula yeye. Drácula yeye. Drácula yeye. Yo no duermo en ataúd ni nada de eso. Penso eu que isto debe estar ligado ao éxito que tivo o Liguero Mágico, El Liguero Mágico, sí, que era unha película sobrenatural, unha comedia sobrenatural. Esotérica, unha comedia esotérica. Esotérica. Que tiña todos os tópicos bueno, lembro que había un lobisome gay. Sí. Interpretado por Paco Cecilio. Non, Paco Cecilio non era outro que se parecía pero que tiña o pelo negro. Sí, era parecido, pero non era exactamente. Non era Paco Cecilio, non. Sí. Entón, eu penso que estaba como se chamaba? Ozores. Sí, Ozores sí, pero estaba esta grandísima do cine, Joa, que era a irmá de Pepe Isbert, como se chamaba? María Isbert estaba facendo, sí, María Isbert. Sí, que despois chocou contra ela o Titanic, non? Sí, contra Isbert. Sí. Bueno, perdón. Sí. Deixáchenos conxelados con esta broma.
Bueno, ben, en fin. Pois sí. Penso que foi desa serie de éxitos que incluía tamén humor frío, diría. Pues sí, por o lado de Esteso estaba Ramona tamén, que é un himno todo moi fino. O bellotero pop tamén. Sí. Bueno, a min de Esteso, un dos meus guilty pleasures é o Zurriagazo. En de que te di el primer zurriagazo que iso sería agora mesmo pena de morte ou cadea perpetua mínimo, revisable. Pero sí, esto era... naquela época había varias cancións dedicadas porque Paco Clavel sacou o Drácula Cha-Cha-Cha. Drácula Cha-Cha-Cha. Oye, sabedes que estiven facendo... Isto é moi triste, pero estiven facendo nas últimas 2 semanas un repaso, grazas a que teño Spotify, de toda a discografía de Paco Clavel. Eu recomendo moito Duetos, o disco de Duetos, e sobre todo a versión que fai con Almodóvar de El twist del autobús. Que a creo mí gustaba moito unha que tiña que se chamaba Rebajas, la moda no pasa, rebajas, dinero a la caja. Sí, moi bonita. Aqueles botes de melocotón. Pero vou poñela de fondo, Mira, búscame por aí seguro que tes aí seguro que está por aí rebajas. Se atopas, ti vais a por detrás. En canto minimizas eso, Pini, se ves por detrás, o mellor se busca rebajas, aínda podemos escoitala. Vale, deixoche un pouco con tempo, tipo aí no buscamos, xa verás como atopa. É maravillosa, Sí, aparte eu lembro actuaciones de que, claro, chamaba moitísimo a atención no seu momento. Aqueles avalorios que facía, aqueles complementos que facía con latas, sí, de melocotóns e de tal, que era parte do seu atuendo, eran nos tempos de Loro Rico, non? Sí, twist del autobús. Mira, que ven. Aquí está. Ahí está, ¿ves? Se Pini ten todo ahí, ten todo. Lo que pasa es que nos sorprende. Mira, dale, sube, dale calla. Ahí vamos. Rebajas, la moda no baja. Rebajas, dinero a la caja. Rebajas, de enero y abril. Se escapan, se esfuman los verdes de mil. Era maravilloso. Qué fantasía todo. Paco Clavel. Sí. Oye, hay poco vino en un programa de televisión con Ariel Roth interpretando una versión del twist del autobús completamente en directo, live, allí en acústico. Fue francamente espectacular. Estaban facendo tamén un repaso. El creo que de La Mancha, se non me trabuco, estaba facendo pois un pouco unha radiografía da música actual, o que acompañaba a Ariel Roth nesa viaxe era Paco Clavel, que está así como Pini, está moi igual. Está igual. Bueno, ten tatuada a cabeza agora. Ten unhas tatuaxes que aquí, nos laterais da cabeza, que xa debe levar con eles anos, pero que non é a imaxe o mellor que tiñamos, os que temos unha idade, de Paco Clavel con estes éxitos de El twist del autobús, Rebajas, e había unha que era El gato se muerde la cola, el gato se muerde la cola y no sabe que la cola es suya. Que era unha reflexión gatuna sobre a existencia. Moi profundo. Sí, existencialista, unha canción. Unha cousa moi profunda. Existencialismo gatuno. Bueno, entón, que che parece se deixamos o sangue agora sí, o sangue e a carne atrás? E pasamos a unha dieta máis vegetariana, non? Máis sana. Bueno, imos con creo que ti tes esto. No, ese no, é que esa non, ti estás falando de Paco Porras, sí, pero Paco Porras non chegou a sair. É verdade que Paco Porras foi eliminado. Foi eliminado nesta. Fijación, pero é pola túa culpa. É que puxemos porque me gusta moito. É como a semana pasada, que hai 2 semanas, perdón, ou 3, que puxemos para rematar o ese bueno para ti, malo para mí, cando estábamos no último programa de Marcus Fernández, que me gustou moito a min, aínda que non saiu tampouco, pero hai que lembrar as grandes estrelas deste One Hit Monster. Agora o que temos é ese momentazo Wasinei. Vamos a meternos no gueto. Claro, aí. Imos aos guetos. Poñer a gorra para atrás, os cadenotes de ouro, roupa frouxa e actitude dura. Aí. Thug guy, ¿no? Tough life. Thug. Dalle, sí. Cuidado. Esto va para la gente que se reía de mí. Ahora soy un hombre nuevo. Ni el Tote King, ni el Burger King. Aquí solo hay un King. Soy Harley King.
Fusión pura isto. En inglés un pouco de cañita tamén, non? Nin Burger King. Bueno, en realidad nin Tote King nin Burger King. Claro que son Harler King. Bueno, dalle, que senón non escoitamos este momento. Momento Rosalía, queres dicir, ¿no? Sí. Vale. Sí. Este flamenco fusión é boísimo. Un poco Príncipe gitano, Gypsy King, chiquito. Todo lo bueno. Sí. Hey colega, soy Arlequín, mueve tu cuerpo como un latenquín. Ahora soy un hombre nuevo. Coto y Tamara me importan un huevo. Puedo mandarle un matón como hizo la Obregón. Todo es por la panoja. Saludos a Pachuli y a la Pantoja. Toma. Rechaza ata os cartos, Canción denuncia, está totalmente. A min penso cando miraban o videoclip que puximos outro día. O videoclip hai que verlo. Pensaba nunha escena que é a seguinte, Harlem King achegándose a uns rapeiros dos de verdade, dos de hoxe, nunha cancha de baloncesto e cantándoles: "Ei colega, que pasa aquí?" Quero dicir, igual ten que repasar un pouco non os xeitos e as maneiras do hip hop actual, claro. Pero bueno, eu creo que o rollo tiña o rollo da apropiación cultural dos guetos americanos e dixo, pois aquí eu meto ya algo noso. Ai! No, entonces así. Despois xa tiraba, pero agora está permitido, grazas a Rosalía todo se permite. Sí, pero imagínate chegar eso, o Harlem e o tío. Ei, coleguis, molades cantidubi, ¿no? Que sodes marchosos, que yeyes. Pero eu son o Harlem King. Claro, son Harlem King. E logo que sen dúbida nas súas casas estarán tumbados en posición fetal e seguramente chuchando o seu pulgar toda a xente que é vilipendiada nesa letra. Totalmente. Porque a venganza é dura. Sí, é un plato que se sirve frío. En posición fetal. En posición fetal porque bueno, a venganza é un prato que se sirve frío, non como os chourizos de melón que hai que probarlos quentiños. Sí, porque logo fríos perden, pero bueno, logo se tal metémoslo nos microondas. É o que ten é que hai tanta calor humana que non pode haber tampouco calor física ás veces para os chourizos neste plató. E logo quédanos unha, ¿no? Que o pase de ouro. Pase de ouro. Pase de ouro. Pase de ouro. Que é esta canción que podríamos ubicar dentro do territorio fantaterrorífico, ¿no? Sí. Hubo un momento no que España aterrorizou o mundo. Falábamos fai pouco de Jacinto Molina e todo este e no musical tamén houve unha consecuencia, non? Que foi un pouco a chegada deste, como podíamos chamalo, Pini? Music terror, terror music, horror music show, horror mother, right? Bueno, o que sí que non lle poderíamos chamar é música, creo. Non. Chama o que queiras agora, música. Avisemos nas casas que a xente que teña problemas de corazón, sí. Que teña pois hipertensión, cousas así. A ver, se sobreviviron a Arlequín. Pero se están facendo rollo Holter. O médico vai dicir, aquí hubo canción de que sexa aprensiva, que sexa aprensivo, efectivamente. Que acendan a luz, que poñan a radio baixiña e que sobre todo que procuren estar en compañía de alguén. No, é que non pensen que teñen un burato na caixa da persiana nin nada porque entra aire. Claro. Dale. Tengo que se fai pampañar os cristales. No, eso non, di que non. Vincent Price estaría orgullosísimo de esto. Extraños sueños que me vienen en la noche. Claro, cando che van vir os soños, cando durmes. Extraños sueños. Bueno, hai xente que ten o soño cambiado. Por la mañana. Claro, cando despertas, marchan. Son pesadillas. Nightmares. Voz fininha tamén, Fran. Sí, pero logo cando foi esa risada. Que lle copiou Michael Jackson, logo a él. Son pesadillas. Estamos facendo canción con audio comentado como Disney Channel. Audio reacción de, claro, esto levase moito. Y es que soñaba que vendía mi alma al diablo. Algo que serviu de argumento a tantas películas e a tantas historias, y ¿no? es que soñaba
Está na ¿Quién historia era da música. dueño de mi vida? Que Porque, claro, estará falando dunha posesión, porque non era dono da súa vida. Tan solo era un conquistador. Aquí está falando de Julio Iglesias. De almas pervertidas. non, de albas pervertidas. Bueno, pues logo de Bueno, Julio bueno, Iglesias. sí, Julio. no, mayor sí, está falando da mesma persona. Este fun eu, non me non... É moi ben pronunciada a V, vida. Bueno, porque é un pouco Francófono un pouco. é un pouco da escola Hermida. É un pouco da Da V escola Hermida. fricativa. Claro, A V. de cando en castelán había unha diferenciación entre o B e o B e o V. La lluvia. La lluvia, el verano, la biodiversidad. Luis Pisigo se vai con sí, Luis sí, soños e nada. tal. Por exemplo, Porque ten unha cualidade que tamén No, eu creo que Luis psicofónica no, pero Luis a canción. o que tería que haber feito é no seu momento haber feito unha polisomnografía para ver que se tiña problemas el de, sabes, que tomar unha pastilliña para dormir ou mellor un orfidaliño Claro. para dormir mellor. Eu non, Carlos, eu xa non podes aguantar máis sin escoitar o minuto de Euro de Fran. Biodiversidade. Por exemplo, aí era de complicada que vengo do círculo de fuego. Moi ben, espera. Dalle. Círculo de fuego. Buah. Aí está. Aí está, o círculo de lume, Porque yacer nos círculos de lume yácese, non Sí. se está. Ángel No, yace. ti non podes estar tumbado, no, tes que yacer. Claro, yaces. Yacer, non Yacer. Ángel Yacer, non, No, tes yacer que é yacer con yacer. Aí está. Bueno, en fin, qué bonito pa canto da unha canción de Luis Toledo. Sempre. Que ademais era de que logo copiou Michael Jackson, como moitos saben, os que escoitaron o noso programa a semana pasada e os que viron Telecinco no 90. Popular E para española. desviar a atención deste roubo, tivo logo outro escándalo, pero foi para desviar a atención. Totalmente. Michael Jackson, Sí, para que non sí, se falara disto. sí, claro. Bueno, en fin, claro, era por Xa toda unha sabemos. cortina de humo. Todo. Cortina de fume. Está moi ben que absoluta. fagamos todas estas reflexións sobre como se di a B, a V, porque nos metemos no ámbito da literatura, Sí. non? Ajá. Hermida. De Armida, bueno, pues do ben escribir, do ben falar. Neste deserto atopamos a unha persoa Buah. maravillosa. Non digas quen é, Antes No, hai que poñelo e logo Vale, despois logo dis. desvelamos. Eu ¿no? sempre fui moi fan deste home, pero de repente un día, pois, por facer un favor, entendo, porque Porque era moi amigo. porque a ocasión o requería, Era moi e amigo. porque era moi amigo, pois decidiu coller un micro e facer isto que para min na miña vida é un quero que na miña tumba conste se poda ver unha grabación Vale. en bucle. Como epitafio. O sea, Como que epitafio. Gráballe un QR e que a xente vai ali con móvil. Efectivamente. Pois iso está moi ben, Para Bueno, unha pues, esquela mesmo. Queredes escoitalo? Sí, por favor. Eu estou debecendo. Pois veña, imos alo. Verdad que en mi vida no he visto muñeca más linda que tú, con esos ojazos que parecen soles, con esa mirada siempre enamorada con que miras tú, mira que eres linda. Yo he venido aquí a hablar de mi libro. O que máis me gusta que cando chega o estribillo di ya. Y yo llevamos aquí 1 hora y todavía no hemos De mi hablado libro de mi libro. no se ha hablado nada. Me levanto y me voy. Y ahora vendrán unos anuncios de esta televisión que es putrefacta y de mi libro no se ha hablado. É maravilloso porque ademais este extracto está recollido dun dos primeiros programas que fixo Hermida en Antena 3 cando saltou de Televisión Española, que estaba presentando Diario Noche, que era o último telediario que había daquela, e ofreceronlle unha oferta suculenta daquela para pasar ao grupo Antena 3 cando ainda dependía do grupo Antena 3 Radio Orixinal. El estivera traballando moitísimos anos en Antena 3 Radio e case era un paso natural que, en canto empezase a privada a dar un pouco de caña,
pasa a salir Hermida, que facía un programa sábados e domingos no máis puro estilo do magazine que xa cultivara el en Por la Mañana e logo en A Mi Manera polas tardes Xa, en xa Televisión comentamos Española. aquí que un día, un domingo pola tarde, apareceron actuando no programa de Jesús Hermida os Public Enemy. Correctamente. Sí, que eran estas cosas que pasaban. Un fito, sí, pasaban unha neste e daquela, ademais, Umbral era moi amigo de Hermida, Sí. era moi asiduo Sí. das tertulias que facía Hermida, e ademais Hermida foi o innovador do magazine en televisión en España, que era moitísimo máis moderno que moitas cousas das que se fan agora, porque agora os magazines convertíronse en compartimentos estancos. Hai xente que fala de Sálvame como ese programa que pasa dun lado a outro sen previa cortinilla nin nada, e resulta que Hermida xo facía daquela, porque Hermida ia paseando polo seu plató e pasaba dunha tertulia e deixaba ali aos señores falando que lles baixaban de pouco a pouco o micro e pasaba a unha actuación musical ou o seguinte capítulo de Cheers. Era unha cousa moi bonita. E tiña moito ollo para detectar talento. Moitísimo. As mulleres Hermida eran as rapazas Hermida, as chicas Hermida, aquelas que se sí. chamaban. Un montón de talento descubriu. Moitísimo. Aí saíron pois caras que despois que seguen traballando a día de hoxe, moitas delas. Pero eu lembrome especialmente dun vídeo no que lle mandaron a súa casa, a casa de Paco Umbral, a Loles León, unha Loles León bastante desinhibida, e chegaba a casa e pedía cousas absurdas, por exemplo, en plan, ai, le importa que me dé unha ducha, e el, moi correcto, dicía, como no, señorita, como no, dúchese. E Loles León metíase na ducha, duchábase, era toda unha personaxe. Bueno, Paco Umbral. que saiba a xente que este último corte é a guinda do pastel destas semanas, destes meses que levamos de One Hit Monster, pero maravilla. que aínda hai tempo, quedan pouco máis de 20 minutos para que votemos pola nosa opción favorita e descubramos cal é o One Hit Monster dos One Hit Monster. Bueno, en fin. Igual non botei e carro, vou andar agora xa. Eso no. En fin, maravilla. Non sei que che pareceu, Dani, este pasaxe nostálxico que acabamos de faceros dunha xeración. Eu son é totalmente meu target, ¿no? Entón, eu estou como na casa realmente. Esta é a música que eu cando quería ligar, eu gravaba cintas con estas cancións. Oye, Pini, mira se temos el zurriagazo por aí, simplemente para ver a bestialidade da época. Se a tes metes por debaixo, logo xa analizamos. Pero bueno, en fin, que podedes votar ti tamén, Dani, poden votar todo o mundo, @ como que non radio no noso Twitter, que queremos descubrir ese One Hit Monster que non sabemos se é a mellor, peor canción. Bueno, non sei exactamente que hai que votar, pero o importante é que votedes e que descubramos A que máis? Mira, fíxate. Isto é un extra que poño eu, xa que saiu Pajares, tiña que sair esteso. Cuidado, Dalle, Pini, dalle. Fino, non? Desde que te di el primer zurriagazo. Desde que te di el primer zurriagazo. Eras delgaducha y fina y de pronto has engordado. Dime con qué medicina el médico te ha cebado. Bueno, maravilloso. Claro, Este tamén era mesmo moito de delictivo, casi, ¿no? Sí, Bueno, no. sí. A ver, isto é como que fan os de Disney Plus, que poñen isto, deixámolo para que a xente, para que non se repitan os modelos, pero para que vexan de onde vimos. E isto era case normal hai 30 anos. Pero que logo eran actuacións super cuidadas a nivel audiovisual. Sí. Home, a ver, estamos falando da época do primeiro Lázaro. Claro. Sí, de Hugo Stuben como realizador. Eses cromas caleidoscópicos. Sí. Bueno, zoom. E logo o agrorock e o agropop en España foi moi importante. A charanga do Tío Honorio, por exemplo, era un grupazo. Sí, hombre, seguro que se puede hacer con la que era con la hija al boticario. Con la hija al boticario, sí, hay que, en fin, bueno, pero que roboces e boticarios, es que hoxe está, cuidado, roboces e boticarios, ollo. Bueno, pues nada, en fin, despois de tal escoitamos un pouco da charanga del Tío Honorio, que outra, bueno, outra cousa que a mellor a estas alturas
Outras alturas está un pouco rara. Está fresquiño programa. Sí, bueno, está fresco. Bueno, es que estános quedando, vamos. Abrido un pouco porque está olindo a pechao, un pouco, a rancio. Bueno, imos con Fernando RQR. Mira, mamá, pues, pero Pini pide. Pero no me pongas a mí esto de sintonía, Pini. Tampoco. No me he hecho de sintonía, esto es Pini. No. Esto era. Es que mencionó Dani a la charanga del tío Norio y aquí está. ¿Qué se puede hacer con el celo del tío Norio? Hay que engordarlo, hay que jalarlo. ¿Qué se puede hacer con la agua de la gracia? Hay que golerla. Bueno, en fin, y así está vida. Sí, claro, pero isto soaba nas radios con total normalidade nas Así se forxan as televisións. espadas, non? Efectivamente. Bueno, é o que hai. En fin, bueno, imos con algo máis moderno. Imos para darlle un xiro de 180 graus. Un zurriagazo, quizáis, a este programa. Imos con Fernando RQR, que ten a súa sección e ten algo de tempo e todo. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Chega o teu show. Aplauso para ti. Claro que sí, hombre, venga. Bueno, conto vos. Chega o terceiro programa do convidado. sí, Xa sabedes que ven unha sección moi criticada por un dos meus máis dos meus fans Sí. máis duros do núcleo duro do meu fanbase, que é Peregrino. Sí. Pero Sí. que xa dixo Fernando, deixas cartulinas carajo. Xa dixo Peregrino. Sí. Entón eu baraxei deixar as Cambia de soporte, non? No, dixen deixo a sección. No, non. Dixen, Non, Fernando, busco non. TikTok. Sabe o Carlos, ademais. Sí. sí. Díxenlle, Estaba votando. dixen, Corto. TikTok non vas a facer máis. Dixen, non a vou a facer máis. Vale. Despois dixen, eu veo que o paso. Eu Claro. facendo. Vale, recapacitaches. Pero como eu tamén valoro os comentarios do meu fanbase, dixen nada. Ímonos a facer máis radiofónica. Vale. Sendo teu fanbase peregrino neste caso, Sí, non? claro. Vale. O fanbase No, é a base. O Bueno, base do... pero o núcleo duro, porque hai que dicir que ameazounos de morte a Sí, todos. sí, Cando foi a desbandada de Fernando RQR. Eu tive medo de perder o 20, Dixen, a ver se isto non se arranxa. Tú podes ter un exército ou un guerreiro de verdade. Bueno, One Man Army, non pasa nada. Eso. Entón, Pero hoxe vaya ven- por diante que somos todos moi fans de Peregrino. Moi fans, Que dixen eu? O que é o máis o menos radiofónico da sección? A cartulina. Sí. Pero dixen, é que sin cartulina. Claro, que sen cartulina para que Eu veña levo un eu. disgusto se me quitas a Entón. cartolina. Claro, pero a isto pensáchelo ti só, dis que é o máis menos radiofónico da sección, a cartulina o mellor. Porque ti nunca yo dixeche, Carlos. É que nunca o chegamos a comentar, creo, o tema da Non cartulina. Non pensei. se dixe moito isto, Non sei. Bueno, Bueno, dixen, cartulina ten que haber. Entón trouxe cartulina. bueno, está Cartulina. sacando cartulina xa o di. Cartulina, pero antes dibuxaba moito. Claro. E dixen, nada, escribo. Que se tamén é escribo moi moito, radiofónico. no, Pero pero aparte a efecto visual Moito tamén mellor. traer a letra Arial 10 Moito no, pero mellor. mira, Moito mellor que na dibuxe. zona, explico. Pegada con cinta de carroceiro. Correcto. Non Sí, sí, reparamos en gastos. Explico. No, teño En absoluto. Explico. Somos así. zona- España e yo somos así, Na que zona dicía outro. na zona TikTok, bueno, para empezar, explicar ya a Dani que isto é unha especie de concurso, un test que che vou facer eu a ti. Outro concurso, Sí, pero test, este test. Ah, es que non me A estaba ver vendo si- os paréntesis. Sí, Este é o señor que di que eu explico mal. sí, ver. estaba pensando. A ver si ti es máis de Bupecou ou como estás co tema TikTok. Claro, digo choxa, bupeco. No, porque Seguinte sección. para que te des conta Acabamos o programa, grazas, que Fernando Fernando Reguero. equipara o que é unha titulación académica a unha aplicación, sabes? Bubco con TikTok, que Bueno, para el ven sendo Bueno, mesmo. o máis senlleiro desta sección é que Pepe Capelán está
media hora de reloxo aguantando unha cartulina. Bueno, porque este Eres sí como que una meu chica hermida. No, esto como si fuera un cantar de cego, ¿sabes? Isto sí que é o meu guilty pleasure, ter unha estrela do carallo, perdón. Aquí, claro, a sección non ten que ver. É que a mí xa van varias veces que meus pais me preguntan en plan, pero pa que vas ali? En serio solo vas pa aguantar a cartulina? Pois sí. Poden chamarte trípode, Sí, pero de unha forma, E claro. aparte pola cartulina, Non claro. literal, polo resto xa non. Imos aló. Na zona Bupecou temos un poema de Pilar Pallares que escribín aquí, para que a xente o sepa. De quen? Pilar Pallares. Que non quen é? Sétima soidade, unha poetisa galega. Vale. Moi boa, moi Sí, home, Pilar Pallares, bueno, home. Sí, Ameite tanto esta tarde cando non estabas, estaba o ceu como un atlas de ausencia esbarando nas horas. Ti aprobabas, non? O literatura Sí. E de aí pasamos no TikTok. Declamación a tope. Home, declamación. Eu que declamación. Pois fai maminha deste ano porque creo que me vai dar Ahora, Foi un pouco Arturo Fernández. Yo declamación. Pois En outro lado porque temos- empezou aí nada, o 1 de abril, estamos a 5. Xa empezamos. Perdón. No outro lado temos a Zetangana. Ah, vale. Sí, vale, que vale. moi Poetisa- análoga. poetisa galega tamén, sí. Pois Sí, como Celta, como Pai- Carmiña Burana, esa Pai grande Vigués, Pai Vigués. cantante lírica do noso país, que decía Pérez Varela. Sí. Carmiña Burana. Tú me dejaste de querer cuando te necesitaba. Claro. Temazo tamén. Bueno, foi solamente un desencontro, non falabas comigo, perdón. Imos aló. Entón, pero para que sea máis radiofónica a sección, normalmente non te preocupes por estes golpes de voz, é normal. Estas subidas e baixadas de Digo ton. porque o convidado cando chega así de novas e agora comezar a normal a sección. Claro, estas é normal. inflexiones. Eu entre exofismo isto esta noite non collo sono. A ver, home, que hoxe está guai a sección, verás. Oxe está guai. Oxe xusto, oxe vai estar guai. Oxe que non hai tempo, Oxe que viñamos de Caldas aquí de camiño pegando con cinta de carroceiro no coche. Pero veña que te lías. Entón, A min para guai que é sexa máis 6 minutos, Para nada que sexa máis. máis radiofónica. Sí. Trouxen unha armónica. Entón, Pepe, non te sección xa. Vale, xa- se xa- a radiofónica, entón. Se a resposta é moi TikTok é aguda, Sí. porque é aguda, no, perdón. Bueno, é igual. Quedoume clarísimo. Si é TikTok así, mira, Sí, este é o que o das explicacións. estoy TikTok, Vale. TikTok. Vale. máis Bupecou. Moi ben. Pero É teño máis. teño que ler iso. No, te preocupes. Agora van as probas. non tens que vir non é oftalmólogo isto. Agora van as probas. Imos aló. A Veña. primeira proba é hai un xogo que é Higher or Lower, Sí. que se ten máis visitas en Google. máis alto ou máis baixo? Eso, Máis vale. ou menos? Máis ou menos? máis Eu ou menos. confiaba en Vale, para os que explican ben, máis ou Entón, menos. fixeno a versión galega en Twitter. É De dicir, vouche Twitter. dar dos nomes e ti tes que saber quen ten máis seguidores en Twitter. Vale. Vale. Que guai esta, Esta Heredeiros gústame. da Cruz Sí. ou Boyanca Costova, que é un grupo de trap que está Sí. Sí. está pegado. Está Ortiga aí metido. Eu diría, porque en Son Bupcou, Heredeiros da Cruz. Ah, no. Agora, claro, agora é que non sei que significa. Claro, Este- eso significa que ten máis seguidores Boyanca Costova. No, que é unha resposta tiktoker. Correcto. Digo unha cousa, o mellor das cartulinas, volver ás cartulinas non está del todo mal, Sí, non descartemos volver a facer gráficos, Fernando, por Bueno, favor. mira, é unha resposta tiktoker porque acertaches. Entón, Ajá. por aquí, na cartulina para os de video podcast, é aguda para os radiofónicos. Achégase con esto Achégase a ser tiktoker, dá un o paso noso máis convidado. cara a TikTok. Estás tirando a TikTok, Moi ben. A moderno. Moi ben, Estás- Dani. Estás a un paso de poñer os dedos así e decir yeah, yeah. Esta é complicada, É unha mágoa porque quedan solamente 6 minutos de No, mira, programa. vou facer outra e vou a segunda proba que está Veña, guai. vale, veña. A segunda está guai. Segunda dualidade, Isma Wismichu Sí. ou o expresidente do goberno Mariano Rajoy Brey. Wismichu. Mais. Correcto. Vale, tiktoker. Fallo outra porque xa Venga, outra rápida. Qué sonido desagradable. Sí, están, E tiña preparados outros, pero bueno, xa vai así. despertando a 6 kilómetros a redonda. Garda para Sí, o vale, que vale. garda sempre ten. Nestes intres o gato está... A última triunvirato. O triunvirato, adiante, Dani. Xosé Ramón Teuriñán
Sí. Xosé Antonio. Luis Piedraíta. Xosé Antonio. Fixeches un superhéroe novo entre Galloso e Touriñán. Xosé Ramón Touriñán, Xosé Antonio Touriñán, Luis Piedraíta ou Manela Caforce, que canta na FMS, rapea na FMS. Bueno, ás veces. Sí. Vale. Agora non está. Ahora non está bueno. Eu diría que Piedraíta. ¡Correcto! Vamos ahí, vamos. Moi ben. Moi ben, que estás. Mi madriña. Estás na zona TikToker total, Dani. Podes facer outra vez o rollo de Sí, TikToker, sí, por favor? Sí. Un momentinho. TikToker ou No, TikToker. A ver. Sí, o TikToker, sí. Apiadores para bueno. Gracias. E para rematar, segunda proba. Para Ti quieres ir a outro lado. Ti quieres máis Bupecou, non? Eu son máis Vale. Bupecou. Entón, Bueno, pero mellor é unha resulta que eres proba moderno e non o sabes. A ver, é un test, o mellor ti non non hai cosas- decides o test. O sea, vale. Predominio Non hai- de A, pois yo que Que pasa? E Que Dani como dá clases en colexios, institutos, o mellor, pues, Estou na onda. Claro, eres un tío Eso. marchoso, E un claro, tío o enrollado. mellor Con la vasca. Eso mesmo. Bueno, aí o mellor máis Bupecou. ahora hai de flipar, A ver. A última proba que iba a ser. Xa viña eu preparado para o convidado. É un Vale. tema de teatro, si, moi rápido. 2 minutos. Teatro. O récord Guinness é un anaco de os vellos non deben namorarse, Sí. que quero interpretar con Dani. Vale, vale. moi ben. Falamos de roboces e esta obra está ambientada, e os vellos non deben namorarse, pero ambientada no 3021, polo tanto, os dous actores son robots, as dúas personaxes son robots, Ok. e unha jo, macho. É unha parte na que aparece a morte e o boticario do que falamos antes tamén. Claro, claro. Pechamos o círculo Sí, e ajá. facemos Ben ahora. fiado todo. Ti que queres facer da morte ou do boticario? Eu do boticario. Vale, veña, eu fago da morte. Robot, aí tes que interpretar ti o robot. Xa Pero hai que verás. facer voz robot. É un boticario Ti tes que robot. facer boticario robot, ti É verás. como estas farmacias que te traen o rollo está mecanizado. Sí, Ti verás, ti Ao verás. final é un tubo, pero Claro, sí. claro. Vale. Vai. Bueno, pois nestes intres, Pues bueno, para rematar Rematamos con contido cultural. con contido cultural, bueno, en fin, o teatro está na radio. Novo Xa teatro dice- galego, novísimo teatro O teatro galego. está na radio. Xa facía isto o Diario Cultural cando Pero pedía isto é máis así. diario cultural aínda, moito máis, Moito porque é máis. novo Quero lembrar, novísimo teatro os vellos non galego. deben namorarse, ano 3021, Vale. roboces. Adiante, Fernando Requerre e Dani Lorenzo. Estás pesaroso do que fixeche? Eu- Lembro que no 2021 os robots están moi avanzados xa. Xa falan como personas casi. Case. Teño varios registros de robot, adiante. Vale. Vale. Eu non che podo responder. Pregunta yo a miña alma. Eu non falo coas almas. Ti non es un robot, es un farsante. As almas sempre son cavilosas porque o robot ten conciencia, pero non cambia o se vai do non se vai. Non metas morcillas, Pero se sabes? meto eu, adiante. Non fagas a parte, non fagas Perdón, acotacións. seguimos. A miña ben leda era 1 2 0 0 1 0 porque fala en binario tamén. 0 0 0 1 0 0 0 0 0 1 0 0 0 1. su tabaco, gracias. Adeus Saturio. Está usted repostando diésel. E aí rematou. Os vellos deben namorarse. Outro concepto. Madre mía, un momento de dramaturgia máis maravilloso acabamos de vivir. Guau. Señoras e señores. Non vi algo tan abrallante dende el planeta imaginario. Es como la ciudad del Sbaus. Sí. Bueno, a mí me encanta a autoacotación. Bueno, pero é unha vamos a cousa que me ten resolver o- fascinado. Podemos resolver o Autoacota. cuestionario, Fernando, por favor, porque ardo en desexos de saber se o meu amigo Dani é máis de Bupecou ou de TikTok. Como queres anotar? En escrito ou en son? Son que estamos na radio. Eso está todo el mundo agardando. Son para que tú no la Momentillo. bailes, son para cantarla al viento. Un momentillo, por favor, vamos a hacer un silencio para que escoitemos plenamente as Sobre nosos todo para que escoiten os Nos cans. e os cans de toda a comarca. e os nosos ointes para que saiban cal é o resultado deste test Bupecou de Fernando Requerre sobre Dani Lorenzo. Dani Lorenzo, Dani Paquitov, Sí. acadou unha puntuación de 0,5.
Foi moi TikTok, pero ao final... Un aplauso para Fernando Requerre. Dani Lorenzo, muchísimas gracias por estar con nosotros. No mos esquezades, más fuerte, muchachos, este último libro de Dani Lorenzo. Esta é a túa casa, cando queiras. Moitas grazas, paseinos genial. Ay, Alejandro Martínez Piri nos controles técnicos, Fernando Requerre, Pepe Capelán, Fran Rodríguez na dirección de contidos. Marchamos porque sí que xa está piques de que sexa a unha. Rematamos con boa música, música en directo, un dúo espectacular. Forte aplauso para La Buena Vida. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies that is so sad. I don't need you. I want to break free. God no, I want to break free. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time and distant. I know it's for real. I'm falling in love. God no, I'm falling in love. He's strange, but it's true. I can't help me, let me love me like you do. When I have to be sure, when I walk up the door. Oh, I want to break free. Oh, I want to break free. Oh, I want to break free. My lifetime goes on. I can't get used to little without you by my side. I don't want to live alone, yeah. God knows, going to make you my own. So baby, can you see? I got to break free. I got to break free.